Todos soñamos cunha pel radiante e luminosa. Ese é o verdadeiro segredo non estivese nun produto. Ese se atopase na túa rutina nocturna. Coñece a Elara. Perseguiu unha pel impecable, investindo en cada serum e crema. A súa estantería rebordaba, pero a súa pel seguía opaca, cansada, teimudamente resistente. Botáballe a culpa a súa pel, teimuda. Elara intensificou a súa rutina, engadindo pasos, levantándose máis cedo para as máscaras. Recortou as saídas sociais, incluso o sono. Esforzouse máis, crendo que facía todo ben. Aínda así, o brillo era esquivo. As olleiras persistían, a súa tez parecía tensa. Unha semana, abrumada e esgotada, Elara simplemente caeu na cama. Demasiado cansada para calquera ritual. Saltouse toda a súa rutina durante 3 noites, simplemente durmindo profundamente. Para o seu asombro, a súa pel desenvolveu unha luminosidade natural. As olleiras esvaecéronse, a súa tez tiña un aspecto notablemente descansado. Sen produtos, e con todo, a súa pel transformouse. Elara decatouse de que non estaba loitando contra a súa pel, senón contra a necesidade fundamental do seu corpo de descansar. A súa procura de solucións externas eclipsou o sono, o poderoso mecanismo de reparación interno. O verdadeiro tratamento de beleza non estaba nun bote, era permitir que o seu corpo se curase. Ás veces, a solución non é facer máis, senón simplemente descansar. Prioriza o teu sono, non só para ter enerxía, senón para o verdadeiro brillo da túa pel. Deixa que o teu corpo faga a súa maxia. Braza o sono de beleza, desata o resplandor natural. Subscríbete a Galicia Andrepo para máis información.